Todos os poderes e autoridades necesitan de mediadores entre eles e a xente, porque o atributo esencial do poder é manterse lonxe do administrado e mesmo invisible. Para conseguir o favor e a axuda dos poderes, sempre foron precisos os santos, intermediarios de Deus, e os caciques de toda caste que cumprían co seu cometido ao que en certo modo estaban obrigados. E no medio, os curas e os bruxos, hábiles intermediarios dos dous poderes. Pero sabido é que, dun xeito ou doutro, pagar hai que pagar sempre, ou co agasallo ou coa esmola. Por iso todo o mundo sabe que co poder de Deus, do señor cura ou do cacique, sempre hai que levarse ben, mentres fagan falta, porque Deus é bo, mais o demo non é malo. En todos os povos hai algún moderador e sempre era o que intermediaba. Pues la gente recurría a lo mejor a un médico que tuviera algo de, claro, tuviera con él alguna amistad, aunque no eso, y a un político. Pero os caciques máis ben eran os que pululaban arredor do xulgado e do ayuntamiento. Non se podía dicir quen eran, porque había xente... Nos pueblos a xente tiñase que guardar. Paisanos destes que sabían escribir e facían así certos papeles, facían eles. E cobraban, claro, unha miseria. O meu pai era o que faía os documentos de compra e venta, os que escribía as cartas e os que faía as partixas. Era un home aberto e moi moderado, entón mediaba moito así entre xente. As jerarquías que eran daquela na aldea. O secretario, o maestro e o cura eran... Pois o mestre completaba o seu soldo poñendo inyeccións ou facendo partixas. Os caciques botaban a contribución a ti ou sacaban a diles ou había un lío e poñían ao lado quen lles parecía para ganar o pleito e esas cousas era o que facían. O que máis se intervenía aí era o agrónomo. Así en la vida familiar, porque estaba sempre o problema das terras, os marcos e as medidas. Repartir as leiras ou as casas, o que teses, para os fillos. Pois ibas a un señor deses e facíache o testamento. Dos problemas das terras, o paso que teño dereito a pasar, outro que non ten que pasar, e así. E sempre, eso había moito suixo. Na casa tamén tuvimos varios. Bueno, algún hai non todos os lados. A verdade, algún sempre hai cacique, porque algún quere mandar e outro non quere. Doa, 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 era costureira, o agua traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. A xente tiñalle moito respeto ao crego. Tiñenlle medo ao inferno. E dir que non hai que dudalo. Hoxe nadie lle ten medo ao inferno. Inda que algúns debían de terlle todavía algo de medo. Nos por Pasco Florida mandábanos ir á doutrina, o noso cura. Tiñemos que saber Salve María, o credo, Sen míos de Cristo. Os curas foron, durante a Guerra Civil, uns dos principales acusadores da xente, de xente que non era ben religiosa, que non era toda religiosa que les querían, ou que non lle daban o que les querían. Entonces se acusaban, non é... Eran todo, os curas antes eran todo. Que será aquilo? E cando fomos chegando, eran dous guardias civiles con esas capas enormes, e chegaron anda nós, dice, alto, la Guardia Civil, manos arriba. E min dou un ataque de risa de tal maneira que eu non paraba de rir, pero igual levantei as mans, como todos.
pero miraba para os outros que estaban muchachos, homes jóvenes, bien, e todos cas más levantadas, era que yo non podía máis de la risa. Os guardias iban pola feira de Baia Arriba e decían, un kilo de azúcar. Claro, despois iban a pagar, pero non, señor, non, deixe. Unha botella de aceite, outra vez, pois igual. Deixe, señor, deixe, así ele facíanse. Claro, deixe, señor, deixe nesta señora. Pero chegaban a outra señora e dende lienzo e facíanse cunha manada de cosas sin pagar. Eu acordo a Guardia Civil antes da guerra, e acordo a Guardia Civil despois. A Guardia Civil despois foi máis agresiva, non? A Guardia Civil tamén mandaba, que collían a usted por aí a tal e daquela daban sebo. Que había moita xente que dicía que primeiro arreaban hostia e despois preguntaban como te chamabas. Eu nunca me pasou nada deso. Funcionar, e despois da cena, estuve tomando café, estaban botando a partida, eles xa xogaban cartos, o lepe e tal. Apareceu unha parexa, o cabo e un guardia. O guardia entrou dentro, e o cabo fora, cada un que salía, pum, uns iban contra a outra conecta. Salía outro, pum, tu quedas aquí, pum, me cago. Feita madera deu aquí el cabo. Doa, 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 costureira, oa, traballaba na leira, doa, doa. O cacique sempre estuvo no medio entre o poder e, digamos, o que era a base popular. Merécenos todo o respeto en canto eles, como persoas, sean dignas. Pero, se son caciques, son caciques. E os caciques nós combatímonos sempre. O sempre había algún así no pueblo que podía ter algunha influencia. Me estou referindo uns 4 ou 5 que tiñan moito terreno e podíanche pois arrendar unha finca. O cacique, sobre todo, era o terratenente, o poderoso, o que tiña poder económico. E había os que cobraban a diñeiro. Pero tamén os había que dicían, se non a queres a renta, non me pidas que non che deixo. Entonces a renta había dúas formas. Había a renta sabida, lle chamaban, que era, por tanto terreno, tes que traerme tantos ferrados. Había quen traballaba de medias, non? Collías unha finca, as medias. As medias era mitad para ti e mitad para o amo da finca. Había moita xente que, moitos señores que axudaban aos pobres ou aos que non tiñan nada, axudabanlles altruísticamente ou buscando despois que tuveran un pago de outro xeito. E despois había o aproveitado da vila que fora rico, que lles prestaba os cartos cando iban a Cuba e que non tiñan. Cando querías liberar o fillo do servicio porque tiña medo, porque eran 4 anos e porque non sei que, e entonces ibas ao cacique e facía a trampiña correspondiente e liberábalo. Daquela sí había moita cacicada e moita xente ignorante, non? E doa, doa, a tía Mara xa quedaba na casa, cuidaba de todos, iba as patacas, doa, e doa, doa, e doa, doa. Santa Bárbara bendita, que no ceo estás escrita, guarda o pan e guarda o viño, guarda a xente que vai de camiño. E se pide aos santos o que nos non dan os homes. Daí ven tamén ir ofrecido a tal ou cual santo. Ofreceume a levar unha mortaxa. Unha mortaxe é como unha especie de túnica feita así dunha maneira rústica, solo así, casi sin costuras, solo coas costuras dos lados, a levala na procesión. A mí daba moita vergoña ir daquela maneira, pero por non disgustar a miña nai, sí que fun. Había santo para todos males, para todos os problemas. Ainda se ten unha cousa calquera, pídeselle a un santo que... Sí, había santos abogosos, e facíase en promesas, e facíanse esas cousas.
moita frecuencia a bruxa era unha pobre muller, tal vez pouco agraciada, tal vez bella, e que tamén o mío facía algo de negocio con eso. Eu tiña unha moza bruxa e non sabe nada. E pregúntame a min, ten ela un mozo que lle gusta tamén, e pregúntame a min co fai. E xa logo así ti sabes o do dormais e non sabe o teu. Parecíame misteriosos, cousas misteriosas, claro, que xente que tiña poderes, e que podía facer mal a outra persona, e tal. Personas que dicen que están poseídas por o diablo, hai personas que dicen que lles sacan eso. Que dicían que había persoas que tiñan contacto co demo, que lle podían poñer o mal de ollo ou ben por venganza ou unha persoa que lle quixeran mal. Hai algún cura que fai de exorcista, ou sea, pero son moi poucos. Así buscas milagros, mira, muerte y horror desterrados, miseria y demonio huidos, leprosos y enfermos sanos. El mar sosiega su ira, redimes encarcelados, miembros y bienes perdidos, recobra mozos y ancianos.